Desde o Bloque Nacionalista Galego temos que denunciar que a día de hoxe continúan a se producir fallos nas tarxetas Pass Vigo das persoas menores de 15 anos para as que se estableceu a gratuidade no servizo de bus. No concreto, son reiterados os episodios nos que o sistema falla. En ese caso, ou ben se lles cobra o billete coa tarifa normal da tarxeta Pass Vigo ou nas tarxetas que non teñen saldo se lles exixe o abono do billete ordinario, indicando que despois as persoas afectadas teñen que reclamar a súa devolución. Non estamos a falar dun problema puntual nin xa superado. Falamos de incidencias que continúan a provocar situacións inaceptábeis, cobros indebidos nun servizo que debera ser gratuito ou mesmo que haxa persoas menores de 15 anos que teñen que viaxar sen título válido cando a tarxeta non funciona correctamente. Xa advertimos desta situación hai bastantes meses e o máis grave é que nin o Concello nin Vitrasa deron unha solución eficaz. O que debería ser unha medida positiva, como é a gratuidade do bus para os menores de 15 anos e que foi longamente reclamada polo BNG, segue a converterse a día de hoxe nunha especie de tómbola por culpa de fallos técnicos que non se dan corrixido. Estamos ante un exemplo máis do que pasa cando un servizo público esencial está mal xestionado por parte dunha empresa privada. Non é de recibo que con máis de 13 millóns de euros anuais de subvención municipal ao transporte urbano, Vitrasa non sexa quen de garantir o correcto funcionamento dun sistema que leva anos, moitos anos, a empregarse sen problemas noutros colectivos como é o das persoas pensionistas que tamén teñen o billete gratuito. Desde o BNG exiximos ao goberno municipal que deixe de mirar a outro lado e que actúe de maneira inmediata e decidida para corrixir estas incidencias. Non pode haber nin un só neno, nin unha soa nena máis afectada por erros que son responsabilidade da empresa concesionaria e da administración. Porque do que estamos a falar é de garantir un dereito a un servizo básico en condicións de igualdade. A mobilidade pública non pode depender de se o sistema dunha tarxeta funciona ben ou non. Ten que ser fiábel, accesíbel e estar ao servizo da cidadanía e hoxe, lamentabelmente, iso non está a suceder.